tristemente ou cómicamente, xa non se sabe moi ben, repetimos o terceiro intento consecutivo de levar adiante esa moción para a ampliación do túnel dos 4 camiños e a construción dunha zona de lecer nese área que é a de gran expansión poboacional do Carballiño nos últimos anos e que vería con moi bons ollos, por suposto, e sería moi positivo para toda a xente que vive nesa zona e para todo o pobo do Carballiño poder construílo, non? Levamos moitos anos falando deste proxecto, un proxecto que xa abanderaba Fumega no ano 2011, que xa había financiación comprometida, que xa había un anteproxecto, pero realmente a realidade é que non se move un só papel e a proba do pouco interese que ten o goberno do Carballiño, tanto de PP como de PSOE, eso, que levamos 3 plenos intentando que nos den toda a documentación que figure, que haxa no Concello a este respecto, e seguimos sin tela, e polo tanto eso implica que non hai prácticamente ningún avance en todos estes anos, máis que parole. En canto á segunda moción que levamos, pois retomamos un tema que sigue xerando preocupación na cidadanía, que sigue xerando atención, polo que nos siguen preguntando pois prácticamente a diario, que é a cuestión do asilo, non? O asilo non o esquecemos, non deixamos de preguntar en ningún pleno destes últimos anos polas contas do asilo, pola situación patrimonial do asilo, por como está esa fundación, na que hai 3 patronos, que son o obispo, o alcalde e o diácono da comarca do Carballiño, e nos atopamos con que ninguén é capaz de darnos ningunha información, despois de tantos anos, despois de acordos plenarios tomados por unanimidade, nos que o compromiso era informarnos de todo eso, para poder transmitir a tranquilidade á cidadanía, se é o caso. A sensación é de que non é para tranquilizarse, de que incluso pode haber unha descapitalización do patrimonio da Fundación Irmáns Prieto, ou algo que non nos queren contar, porque se non hai nada que esconder, non é normal que tarden tantos anos en darnos esa información, pois imos volver a incidir no pleno cunha moción para ver se dunha vez o alcalde, que xa leva moitos anos sendo patrono desa fundación, ten a decencia, porque non hai outra maneira de dicilo, ten a decencia de ser transparente.